Que tal, saudos? Nesta noite de sábado marchamos ata unha das localidades onde a política se vive dun xeito diferente, o Concello do Grove. Antes de nada, saiban que poden participar e interactuar connosco a través do Twitter empregando o cancelo Contrastes o Grove. Dito isto, paso a presentarles os cinco protagonistas desta noite. A miña dereita, o candidato á reelección polo Partido Socialista, o actual rexedor José Antonio Cacabelos. Moi boas noites. Hola, boas noites. A miña esquerda, candidata do Partido Popular, Beatriz Castro. Moi boas noites. Moi boas noites. José Antonio Otero, Esquerda Unida. Boas noites. Eladio Outeiro, candidato do Bloque Nacionalista Galego, moi boas noites. Moi boa noite. E pecha esta mesa de debate do Concello do Grove, o candidato do Partido Galeguista Demócrata, Félix Lamas, moi boas noites tamén. Moi boas noites. E benvidos aos cinco a este Contrastes, a este debate que dedicamos ao Concello do Grove. Agora que xa nos coñecemos todos, marchamos ata Vilameca na procura de máis datos. O Concello do Grove forma unha península que ocupa unha superficie de case 22 km cuadrados. Ali viven 10.700 persoas. A súa poboación minguou lixeiramente con respecto a 2015, cando se contabilizaban 10.800 habitantes. Con todo, o municipio é un dos grandes destinos turísticos das Rías Baixas, polo que a súa poboación se multiplica nas tempadas vacacionais. Na cita coas urnas do vindeiro 26 de maio, os mecos terán que escoller 17 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nos comicios do 2015, o PSDG foi a forza máis votada, sumando 8 representantes. Os socialistas quedaron a un concelleiro de facerse coa maioría absoluta. O PPDG perdeu apoios, fíxose con 4 concelleiros. Esquerda Unida e o BNG subiron, obtendo 2 edís cada formación. O Partido Galeguista Demócrata mantivo a súa representación cun concelleiro. A Alternativa Meca, pola súa banda, perdeu a única acta e quedou fora do pleno. O socialista José Antonio Cacabelos, na oposición dende 2011, volvía a converterse no alcalde da localidade, agora a fronte dun goberno en minoría. Os socialistas fixéronse co apoio de case o 40% dos votantes, sumando 2.318 papeletas. O PPDG conseguiu o respaldo de 1.261 mecos, mentres que Esquerda Unida sumou 831 votos. O BNG, pola súa banda, foi respaldado por 716 grovenses e o Partido Galeguista por 430. A participación nas eleccións de 2015 foi de case o 68%, tan só un punto menos que nos comicios de 4 anos antes. Pois agora que temos todos os datos sobre a mesa, imos coa primeira rolda de intervencións na que cada un dos candidatos aquí presentes ten a oportunidade de dirixirse á audiencia de Canal Rías Baixas e, por suposto, os veciños e veciñas do Concello do Grove. Ten a palabra o candidato da forza máis votada nos pasados comicios no 2015 e o candidato do Partido Socialista. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. Moitas gracias. Durante estes 4 anos, o criterio central en toma de decisións foron os veciños e as veciñas. Antes, as decisións políticas xeraban malestar e problemas aos veciños, peixón, semáforos, cicri. Agora, escoitando sempre os veciños e veciñas, propoñemos proxectos para os rapaces e rapazas, para a terceira idade, para a accesibilidade, sempre coa igualdade, dende a cultura, a educación, o turismo, o deporte, dende o urbán ao rural, e sempre co medio ambiente como valor de presente e futuro. Deste xeito, no goberno quixemos aportar coherencia, transparencia, tranquilidade e normalidade nas decisións que tomamos para aportar solucións e non problemas aos nosos veciños e veciñas. Grazas, señor Cacabelos. Quenda para a candidata do Partido Popular, 60 segundos, aquela cámara. Moi boas noites, un cariñoso saúdo a todos os veciños e veciñas do Grove e outros lugares que estén vendo este debate. Todos sabemos que un terreo que non se traballa acaba por desaparecer e se non somos capaces de plantar árbores que nos den os seus froitos, ao final ese terreo acaba por deixar de ser fértil. E non temos tempo para seguir perdendo. Dende o Partido Popular somos conscientes de que o Grove ten un enorme potencial. Xuntos presentámonos para solucionar os problemas dos nosos veciños en favor de todos e non vimos a enfrontarnos a ninguén. O novo equipo do Partido Popular formámolo persoas comprometidas con vocación de servicio e o noso fin é acadar o benestar social e económico do noso pobo. Temos a mirada posta no futuro do Grove e necesitamos vos a todos vos para construir xuntos o Grove que queremos. Grazas, señora Castro. Quenda de Esquerda Unida, por diante, 60 segundos. Boas noites. Primeiramente agradecer a Canal Rías Baixas a oportunidade que nos dan de debatir sobre a política local. En segundo lugar, quería transmitir á familia do PSOE o pesar polo falecemento do ex-secretario xeral Alfredo Pérez Rubalcaba. Facendo xa un análise deste mandato, dicir que en Esquerda Unida comenzamos este mandato con unha certa ilusión, pois a pesar de estar situado na oposición,
víamos unha oportunidade de levar adiante o noso programa, de levar adiante as nosas propostas cunha sintonía co Partido Socialista. Pronto trastornou en desilusión, pois comezaron a faltar aos acordos que tiñan con Esquerda Unida e a facer unha política electoralista só para beneficio do seu partido en vez de dos veciños. Cambios de rúa sin sentido. Gracias, señor Otero. Completou xa ese 60 segundos. Sumámonos tamén as condolencias polo pasamento do que fora vicepresidente do Goberno Central. Damos xa a palabra ao candidato do Bloque Nacionalista Galego. 60 segundos. Ola, boas noites a todos e a todas, tamén desde o BNG, pois mostrar as nosas condolencias. E, ben, falando do Grove, que é o que nos ocupa, decirles que van facer casi 25 anos que no Grove nos levan gobernando tanto o PP como o PSOE. 25 anos nos que o Grove o único que fixo foi ir quedándose sempre atrás con respeito aos concellos da nosa contorna. 25 anos donde temos os peores portos, donde temos o peor centro de saúde, donde temos falta de centro de día, donde temos infraestructuras bellas e non renovadas. Desde o BNG o que pretendemos é facer que o Grove sexa atractivo para a nosa veciñanza, pero tamén atractivo para os nosos visitantes. En definitiva, o que queremos é crear riqueza e que esta riqueza sirva para crear emprego e que os nosos veciños teñan traballo e non teñan que marchar como lle está pasando a moita xuventude deste concello e, de feito, os datos gracias, son claros. Gracias, señor Outeiro. Completou xa o seu minuto de intervención. Imos co minuto inicial do Partido Galeguista Demócrata. Cando queira. Sí. Boas noites, son Félix José Lamas Gondar, preséntome ás eleccións municipais no Concello Grove encabezando a candidatura ao Partido Galeguista Demócrata, unha candidatura formada por mulleres e homes coa ilusión de mellorar o Grove. Como os compañeros, sumámonos tamén ao pésame aos compañeros socialistas polo falecemento de Rubalcaba. O Partido Galeguista presentámonos como un proxecto útil, porque somos útiles porque tanto na oposición como no goberno, cando estuvemos, sempre tuvemos a mesma posición, que foi mellorar o Grove. A nosa ilusión foi buscar un Grove mellor. A pesar da nosa aportación, colaboración, apoio a presupuestos, orzamentos, proxectos, a parte que presentamos nos, despois de ter negociacións, vemos que esta legislatura, que pudo ser moi boa, queda un pouco no aire, porque seguimos sin pexón, seguimos sin centro de día, seguimos sin auditorio, seguimos sin un montón de... Grazas, señor Lamas, completou xa ese minuto inicial, completada xa esta primeira rolda, imos co primeiro bloque temático no que falamos de infraestructuras, de urbanismo e tamén de dotacións de servizos públicos. Voulle dar a palabra á candidata do Partido Popular e pregúntolle polos proxectos que vostede ten en mente. Ten por diante un minuto e medio de tempo. Sí, en primeiro lugar, nos presentámonos a candidatura do Partido Popular con un proxecto que vai supoñer un revulsivo económico para o noso pobo, un proxecto que vai arrestar estruturar todo o que é a zona do Porto, como se pode ver neste mapa. Presentaremos-lo nos vindeiros días e pretendemos plantexar un futuro no que se cree emprego. Polo tanto, nese proxecto queremos crear un gran centro do mar para poñer en valor a xente dos nosos portos, a plaza de abastos, e poder dotalos dos servicios necesarios e crear sinerxias co turismo para poder crear emprego no noso concello. Temos a intención, con ese gran centro do mar, mellorar a festa do marisco, porque está supoñendo uns costes elevados, por exemplo, en carpas, e iso daría un salto cualificativo no que é a calidade desa festa. En boa medida vai a ser un proxecto bastante ambicioso que se vai a facer por fases, pero que vai a dar unha solución a un problema grave que temos no noso concello, como é o problema de estacionamento, que a día de hoxe no Peixón non se está contemplando e, polo tanto, é unha cousa que temos que ter moi en conta. Veremos o verán con todos os cambios de sentido que se fixeron no noso concello e iso vai a ser para nós a nosa principal prioridade. Imos darlle a palabra ao candidato de Esquerda Unida. Pois, nos en infraestructuras, levamos xa 8 anos, os 4 anteriores, 4 anos que decidimos
non levar no programa grandes infraestructuras. Entendíamos que non eran os momentos para grandes inversións, e desta vez vamos na mesma liña. Si, dúas infraestructuras claves e importantes para o noso concello, que é sacar adiante o centro de día, un centro de día que podría estar agora mesmo xa construído, se non fora porque o tripartito botou abaixo no mandato anterior. O primeiro que fixo no mandato anterior foi botar abaixo o plan de infraestructuras que permitía dotar o noso concello dun centro de día e dun centro de saúde. E agora parece que xa está reactivado ese plan de infraestructuras e hai que poñer a pedras para poñer a construir o novo centro de día. Outro é o centro de saúde. Unha infraestructura importantísima no noso concello, o centro de saúde actual está en pésimas condicións e falta o compromiso da Xunta para facelo. Máis aló, non estamos piscinas, portos deportivos, traballaremos para intentar que as administracións aporten para facer esas infraestructuras, pero non como pasou co auditorio, intentando facelo co financiamento ao 100%, ainda que despois viñera unha subvención da Diputación. A nosa intención é loitar por conseguir as infraestructuras que veñan desde arriba, pero non como prioridade de construíla con carto público. Imos co Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, en canto a infraestructuras e urbanismo, o BNG ten claro que non nos serve nin o PP nin o PSOE. O PP porque sempre foi pasivo ante as outras administracións e nunca conseguiu nada importante para o Grove. E desde o PSOE por ser un enemigo do diálogo coa Xunta, coas consellerías e co resto de administracións que fan que o Grove este castigado co goberno de Cacabelos a non recibir nada mentras Cacabelos siga sendo alcalde. Polo tanto, nos desde o BNG creemos que hai que reiniciar, resetear e reiniciar ese diálogo coas consellerías porque o Grove necesita uns portos dignos e a altura da flota que temos, prácticamente a maior flota da Ría de Arousa está no Grove e ten os peores portos. Hai que conseguir o abrigo de Meloxo, hai que conseguir que o centro de saúde sexa unha realidade, hai que conseguir un novo centro de día e tamén hai que conseguir unha nova gardería. O BNG ten como proxecto facer unha segunda gardería porque a que temos nos queda pequena, unha gardería pois levada por unha institución pecha no Grove e, polo tanto, estáse empuxando aos pais do Grove a ter que sacar os seus fillos do Grove para que os garden mentras que teñen que ir a traballar ou teñen que atender as súas labores. Polo tanto, algo fundamental para o noso concello vai ser que se aprobe xa o pexón, porque necesitamos que a nosa industria, a nosa hostelería, os nosos veciños teñan seguridade xurídica. Desde o BNG abogamos por revisar transparentemente o pexón e pasar a súa aprobación canto antes mellor. Moitas gracias. A ver que di o Partido Galeguista Demócrata. Sí, en urbanismo e infraestructuras, o primeiro que temos que ter é saber o que queremos. E para saber o que queremos, temos que ter un pexón xa aprobado, temos que ter un plan que regenere o tráfico e as zonas de aparquimento de todo o municipio. Logo, as infraestructuras, con eses plans, podemos leválas adiante. Ahora mesmo, o centro de día e o auditorio non están en marcha porque non se gestionaron como tiña que ser. Entón, están al trantán, digamos. Logo, temos que seguir loitando polo centro de saúde, que gracias ás nosas propostas estamos facendo conxuntamente. Tamén pedimos que as necesidades do povo loitemos conxuntamente para traelas ao Grove, porque senón, vense que os esforzos vanse por todos os lados. Logo, temos os problemas dos portos. Seguimos sen resolver o problema que temos en Porto Meloxo, había que sacar un proxecto consensuado cos diferentes sectores afectados, o porto deportivo que se falou moitas veces no Corgo, ou o novo porto mariñeiro. En infraestructuras estamos moi longe do que necesita o Grove. Por iso, chamamos a un traballo conxunto para entre todos ir cara ao que necesita o Grove. Logo, iso, tamén podemos valorar o tema da guardería, porque recentemente anunciouse que o centro das Monxas vai pechar de 0 a 3 anos, e hai xente que xa está levando os seus nenos afora do Grove, co cual non hai plazas suficientes para xente
con rapaces pequeños. Bueno, pues nesta rolda de intervencións ten a última palabra o candidato á reelección, cando queira. Moitas gracias, eu agradezco moitísimo os comentarios e as aportacións que acaban de facer todos os meus compañeros e a compañera do Partido Popular, e estades falando de facer, eu vou falar do feito, porque se falamos de infraestructuras, nos viñamos desde o ano 2015 propoñendo un cambio na infraestructura do Concello do Grove para priorizar o que son os peóns e para priorizar as personas, os veciños e veciñas do Grove, e en eso puxemos en marcha unha serie de infraestructuras a nivel de rúas peonís, tanto no urbano como no rural. Dixemos que íbamos a facer un proxecto de seguridade vial que cambiaban aqueles semáforos vermellos que todos lembramos por pasos de peóns elevados. Fixemos infraestructuras e dotacións públicas no ámbito do deporte, na cultura, no ámbito do turismo, no ámbito social. Vexo que nadie quere falar desas cuestións feitas, porque xa todos están dando por feito de que están aí, estamos cambiando a estrutura do Grove, estamos tendo maior fluidez no tráfico. Auditorio está adxudicado, ademais, en 25 días, se non hai ninguna outra reclamación, empezaremos a comenzar a obra. O centro de día está pendiente de que o Plan Especial de Infraestructuras se aprobe definitivamente, que agora, que ainda necesitamos un documento da Xunta, non se pode facer. O peixón está feito, traballado, despois de 4 anos, de máis de 30 charlas, ademais, desde novembro volcado na web do Concello do Grove, que todos os veciños e veciñas poden revisar con 150 correccións que vamos a volcar a semana que ven, un documento que está aprobado de cara que en 3 meses vamos a poder sacarlo adiante. Por lo tanto, a mí me gusta falar das cousas feitas e falaremos agora tamén de futuro, por suposto. Bueno, agora que todos os candidatos puxeron as súas cartas sobre a mesa, é o momento, non sei se vostedes consideran de abrir o debate, facer comentarios ou intervencións, ainda que non sexa a súa quenda de palabra. Quero lles lembrar que, a pesar de todo, sí que vou repartindo as intervencións, pídolles que se respecten entre vostedes e que non falen todos a vez, porque senón, o máis importante, non se nos entende na casa. Doulle de novo a palabra a candidata do Partido Popular. Moitas gracias. A min gustaríame aclarar unha cousa que creo que o resto dos candidatos que nos acompañan ainda non teñen claro, porque seguimos estando mirando ao pasado. Creo que agora mesmo o Partido Popular se presenta como un partido totalmente renovado. E, polo tanto, a nos nos gustaría recordar unha serie de feitos. Dice o candidato do Partido Socialista que se presenta con feitos e con obras realizadas. O certo é que todas as promesas que se fixeron fai 4 anos pois siguen estando encima da mesa. Non hai máis que revisar o programa electoral do Partido Socialista, que non se cumpliu máis que nun 10%, por poñerlle unha cifra bastante axustada. E lle vou enseñar un gráfico. Miren, as obras licitadas polo Partido Popular no 2011 a 2015 ascenderon a 9 millóns de euros nese momento, e ata o de agora as obras que leva licitadas o Partido Socialista son 2.600.000, porque se leva prometendo moitas obras, efectivamente, pero é que se nos retrotraemos o pasado, o que o programa electoral ou as promesas que fixo o Partido Socialista nese momento foron exactamente as mesmas que está facendo agora. Por lo tanto, as cousas hai que demostralas con feitos. E por outra banda, falando de que vostede dice o tema da peatonalización e todo eso, eu lle quero decir que realmente a xente está totalmente perdida, e o que son as rúas que foron concebidas para ser de tráfico son peatonais, e agora conseguimos facer as rúas de peatonais verdadeiras autopistas. Adiante. Comenzando xa polo tema das rúas peonís, existe un plan de mobilidade que no seu primeiro punto que aprobamos cando foi da Castelao, di que ten que ser realizado por todos os actores relacionados, partidos políticos, técnicos de mobilidade, e a veciñanza, que é que ten que facer un seguimento e valoración dese plan. Estes 4 anos estuvese facendo cambios de rúas e penalizacións en base a un plan de mobilidade que non fixo ese traballo, creando caos en outras rúas, Rúa do Sol, Rúa Raposeira, e facendo outro cambio de sentido en Lordelo, para solventar problemas que se van ocasionando en base ao peche que se fixo da Alexandre Bóveda, dun dos carrís. Aquí a única maneira de organizar o tráfico do Grove é facendo un traballo conxunto de todos os partidos. Non se pode facer un traballo dun partido, mañan entra outro, cambia todo o traballo, ou facemos un plan de mobilidade consensuado con todos os partidos e todos os actores sociais, ou non hai maneira de ordenar o Grove. Esquerda Unida aposta polas penalizacións. De feito,
Ten que recordar que a Castelao, si se fixo, foi gracias tamén a nós por aquel crédito que puxamos para o cambio do, para poñer os 450.000 euros, que primeiro iban a ir sobre o superávit do Concello. E, como non se podía, que podía entrar nunha situación de quiebra, Esquerda Unida propuxo un crédito de 450.000 euros. Naqueles momentos en que había sintonía co goberno, hasta falla dos seus compromisos. Imos co Benega. Ben, a verdade que teño aquí o programa electoral que usou o Partido Socialista fai 4 anos e poden perfectamente volver a presentar o mesmo programa electoral. Por qué? Porque non fixeron absolutamente nada do que prometeron aquí. Absolutamente nada. E ao contrario, o Grove parte dunha posición peor, porque aparte de que o programa do Partido Socialista centrábase no pexón de fai 4 anos, en 4 anos non foi capaz de aprobar ningún pexón, votou a favor dunha segunda exposición pública que tampouco foi capaz de facer e votou sobre cousas que quedaron en nada. Por lo tanto, 4 anos perdidos no Grove en mans do Partido Socialista. Non só eso, nada máis entrar, o Grove perdeu a Escola de Hostelería, que tiña de avanzada e se foi para Sanxenxo. Nada máis entrar, o Grove perdeu as bandeiras azuis e engañáronos dicindo que iban a cambiálas por unhas bandeiras de calidade ou de algo así. Nunca apareceron esas bandeiras. Outra gran mentira do goberno que nos gobernou estes 4 anos. Dixernos que iban a traernos un plan de turismo e un proxecto que estaban facendo. Nunca apareceu nada. E o goberno que se estuvo sustentando todo este tempo contando unha mentira e outra mentira e intentando enmarañar a xente do Grove nunha especie de zanahoria para que ao final dos 4 anos se volva a presentar cos mesmos proxectos encima da mesa que o Grove non ten e necesita. Partido Galeguista. Sí, está presentando uns feitos que non están feitos. Nós apostamos por moitas desas cousas e sabe ben que sen o noso concurso non estarían eses proxectos en marcha. O que nos defraudou a forma de levarlos adiante, porque a xestión retrasouse porque non o fixaron ben. O auditorio non está en marcha porque se fixo o proxecto tuvo que reformalo. O centro de día, cando dixemos que había que facer máis aportación e negociamos unha importación importante de 300.000 euros para o centro de día, dixémoslle tamén que había que actualizar o proxecto. Non se actualizou e ora estarse retrasado ese tema, cando xa podíamos estar empezando xa coa obra e podían estar en marcha o auditorio. O pexón estuvo ahora 4 anos, pero antes estuvo outros 4. En ese 8 anos nunca presentou un pexón á xente. Está en fase de exposición e tal, pero non temos un pexón riba da mesa en 8 anos. Seguimos sin pexón, seguimos sin centro de día, sin auditorio, sin un novo centro de saúde, sin un plan global de circulación ou zona de aparcamentos, sin os problemas nos nosos portos, sin arranxar problemas de patrimonio, sin cubrir as prazas vacantes da plantilla municipal, sin un plan de turismo, sin desafectar os terrenos da plaza do Corgo, sin un GES, etc. etc. E non estamos mirando o pasado, estamos apostando por un traballo conxunto para mellorar o Concello do Grove. Bueno, pues imos co candidato do PSOE. Moitas gracias. Pero vamos a ver, que antes, ainda que o candidato do BNG decía que o problema era do PP e do PSOE que gobernamos, aquí todos os partidos que conformamos este debate, hoxe que nos presentamos as eleccións, formamos parte de algún goberno municipal. Por lo tanto, temos parte de responsabilidade. Falan vostedes de que non hai feitos. Bueno, pois eu quero trasladarles todas as actuacións feitas nos diferentes ámbitos, desde rúas, en barrios, dende Porto Meloxo, a Graña, Ardia, ou Novento, ou no centro do pueblo. Estamos cambiando o sentido do tráfico, sí, e estamos mellorando a seguridade vial, pero eu creo que calquer veciño do Grove que se mova a día do Grove está vendo como estamos cambiando un pobo con un criterio moi claro que é de accesibilidade. Estamos facendo obras no ámbito de deportes, as pistas de pádel, e estamos falando de proxectos importantes, pero ademais no rural. Ahora mesmo hai máis seguridade vial no rural, apostamos polos lombos que están, ou a obra que se fixo desde o cruce hasta San Vicente. Esas son realidades que eu creo que cada veciño e veciña do Grove pode comprobar e constatar perfectamente. Estamos falando de pexón. O pexón fai 4 anos, tiña 4.000 alegacións e sacou adiante unha manifestación, e durante estes 4 anos estamos traballando. O pexón está preparado e listo para levar a pleno.
O que pasa que ainda non temos un informe da Consellería de Medio Ambiente para poder levar ese pechón adiante. O centro de día, home, eu quero recordar aquí que fai no goberno anterior o Partido Popular, o Partido Galeguista Demócrata e Alternativa Meca votaron abaixo o Plan Especial de Infraestructuras que nos tuvemos que retomar e que fixemos varias variacións, por eso non se pudo facer o proxecto do centro de día, pero o proxecto do centro de día está contratado e se está executando. Ahora necesitamos que se aprobe. E, por certo, o auditorio está contratado, e todo eso ustedes vos saben. E como todos tuvemos responsabilidades de goberno, eu quero recordarlle, por favor, sexamos sinceros, todos saben o problema que significa xestionar, e se non podemos falar do pabellón de deportes, que deixamos encauzado, que despois de 4 anos se levou, e que despois nos inauguramos, non? Por lo tanto, iso é moi importante telo en conta. Imos co Partido Popular, lembrolles que se queren facer algún tipo de comentario ou aportación a algún dos argumentos que se están desenvolvendo, que aproveiten, non garden todo no tinteiro, aproveiten frases curtas para non tampouco roubarlle o tempo aos demais, pero aproveiten a oportunidade porque despois non avanzar. Mire, señor Cacabelos, eu penso que o que ten que ter de cualidade número un alcalde é responsabilidade. E neste caso, cando fala vostede do pechón e dice que está pendiente dun informe da Xunta, sabe perfectamente que o tema non é así. É certo que está o pechón sometido para a avaliación ambiental, pero tamén é certo que lle fixeron 4 requerimentos nestos últimos meses que, aínda o día de hoxe, vostedes seguen sin avanzar nese tema. E lle digo máis, vostede levou 4 anos co pechón debaixo do brazo, vostede dixo que iba a ser responsable e que iba a lograr aprobalo, e o feito está que non é así. Vostede se paseou por todo o municipio, pero tamén lle digo que casualmente dende a Xunta non lle viron o pelo dende 2015 ata 2018, polo tanto, a mí me gustaría saber onde está todo ese traballo feito ao longo destos meses. O que vostede se dedicou é, digamos, a engañar os veciños, porque realmente vostede prometeu xunto co resto dos partidos unha segunda exposición pública a que non, agora mesmo non está sendo levada a cabo, a pesar dos inventos que vostedes fan, e hai unha cousa que é moi importante, que está deixando sin garantía xurídica os habitantes do Grove, e sobre todo porque os planos que están expostos nesa web, sabe vostede que non son os mesmos que foron a Xunta, e polo tanto, eso é o que deberían aclarar, porque non teñen a garantía a xente de que esos planos que están expostos sexan os mesmos que van a ser aprobados. Esquerda Unida. En canto a pechón, é algo surrealista o que está sucedendo con ese documento. Agora mesmo está dicindo que está preparado para levar a pleno, pero que anunciou en xaneiro, ou seja, de 4 anos anunciando o pechón do Grove se aprueba en el mes de octubre, isto en agosto de 2018. Noticias de prensa feitas con declaración do propio alcalde. En estes momentos, se va a aprobar el pechón, o sea, se va a llevar a pleno en julio de 2018, en setembro, antes do 2019, a última do 2019, dicindo yo ao Partido Popular que non se preocupen que en marzo vai a estar o pechón, e a día de hoxe o pechón non foi a pleno, non pode levarlo a pleno. E ainda que quixera levarlo a pleno, non lle poderíamos permitir levarlo a pleno, porque agora mesmo os documentos que están na web, que son os que coñecemos os partidos políticos, non teñen nada que ver cos que van ir a pleno, porque estuvo habendo reclamacións dos veciños durante este período de exposición ou pseudo-exposición que non coñecemos ningún dos partidos políticos. Iba a facer unha reunión con nós en decembro, non se fixo esa reunión, dende decembro non sabemos nada do plan xeral. A única vez que se nos chamou para o plan xeral foi cando houve problema coa zona industrial de Estoño, que se nos dixo que era un problema político e que tínhamos que resolver os políticos. Chegamos a esa reunión e non se falou da zona industrial. O único que se fixo foi unha modificación que fixo vostede e xa foi directamente a xunto aos veciños. Ese non é modo de actuar. Ben, outro dos grandes problemas no que nos ten metido este alcalde é no tráfico do Grove. Nos, desde o BNG, xa fai 4 anos, tenderamos a man e queríamos facer un plan para o Grove no que en 5 minutos se pudera entrar no Grove, en 5 minutos aparcar e en 5 minutos estar en destino. Por que? Pois porque o que é o casco urbano do Grove é fácil de camiñar, é bastante chan e hai que vertebralo de xeito de que sexa práctico para os nosos veciños e para os nosos visitantes. O único que fixo este señor foi
uns cambios erráticos nas rúas, dedicar as rúas principais, as rúas anchas, para os peóns. Que sí, que pode ser posible peonalizar o centro do Grove, pero hai que dar alternativas. E que fixo Calcabelos? Non dar alternativas e facer que de repente Lordelo, de repente con Ricado, se convirtan en autoestradas, cando son rúas pa veciños, rúas estreitas, e o único que fixo foi poñer en perigo a eses veciños, a eses transeúntes. Desde o BNG abogamos por solucionar rápidamente o tema que sufren tanto os veciños da zona de Conricado e Vilabella como os veciños de Lordelo, Raposeira, Rúa do Sol, que son rúas non preparadas para o tráfico que están tendo. Señor Lamas. Sí, as pistas de padeo sí están feitas, non estamos en conta de que se fan as cousas, pero fixéronse con un orzamento que xa había anterior para facer un gimnasio no pabellón, e que se veña salindo o pabellón de deportes, sabendo como naceu o pabellón de deportes novo, un pouco tal. Hubo cambios en rúas, sí, pero cambios que están afectando a outras rúas, que hai que ir modificando e tal. Nos xa dixemos máis veces que fai falta un plan estrutural de todo o tráfico para non andar así a salto de mata, que queremos que se fan as cousas, pero coordinadamente e decentemente. Sobre a consecución de obras, temos a Rúa das Bouzas, que foi unha das nosas propuestas cando negociamos o auditorio. Usté anunciou en xullo que iba a empezarse antes de acabar o ano. En primavera tiñamos unha infraestructura que era fundamental para o pueblo. A día de hoxe non negociou cos veciños, cousa que xa habíamos adiantado antes. O Peixón falou que eses cambios que vai a supoñer, que íbamos a ter unha ou dúas ou as reunións que tuveramos todas as semanas para ir tratando a ver se eses cambios que traían os veciños se iban adaptando. Non nos volveron a chamar, non sabemos se incorporaron eses cambios, o Peixón non está rematado. Entón non podemos valorar nin levar adiante. Nos estamos dispuestos a tirar para adiante polo futuro do Grove, pero en base a algo. Sí, pero vamos a ver, en primer lugar o Peixón, levamos moito tempo traballando e é un proxecto totalmente participativo e iso significan cambios. Estamos falando con moita xente e iso significa moitos cambios, significa un traballo moi arduo. E é verdad que temos detectado erros e, polo tanto, estamos modificando e para a semana vamos a ter esa documentación. Por certo, fai un ano que teñen a documentación e non escoitei de ningún partido desde aquí presentes que fixera unha reunión cos veciños ou que falara ou que se posicionara ou que explicara que tipo de Peixón quere. En canto as infraestructuras e obras feitas, temos feito todas obras de accesibilidade en todos os edificios públicos. Temos feito, falta a Casa da Cultura, faz a Casa da Cultura, por certo, aproveito a ocasión para anunciar que xa estamos, por favor, de verdade que son capaz de formular unha frase se non me interrumpen e me deixan rematar. Entón, estamos agora contratando tamén o ascensor da Casa da Cultura para chegar a toda a accesibilidade. Levamos feito moitas obras de infraestructura no ámbito do rural e estamos acometendo, por exemplo, en todas as rúas tamén, melloras de eficiencia energética, cambiando alumeado de calles tan importantes como Alexandre Bóveda, como Luisa Mestre, como Teniente Domínguez, como a Castelao, desdoblamos o Beiramar. Por lo tanto, hoxe o Grove cambiou sustancialmente con fai 4 anos na estructura xeral do que é o Concello. Que hai cosas que non lle gusta? Claro que sí, hai cosas que hai que mellorar. Por suposto, home, por suposto que sí. Facemos a primeira pausa publicitaria da noite de contado. Estamos de volta co Contrastes ao Grove. Seguimos no Contraste do Grove, debate a 5 aquí en Canal Rías Baixas nesta noite de sábado. Imos falar agora de economía, de emprego e de sectores productivos. Ten a palabra o candidato de Esquerda Unida, cando queira. Bueno, dende Esquerda Unida, o primeiro que pretendemos facer de acadar a alcaldía sería unha auditoría da débeda. Xa solicitamos, cando comezou este mandato, para coñecer que empresas e que persoas se beneficiaron cos cartos públicos municipais. Ahora pretendemos facer non de 4 anos, sino de 8. É a mellor maneira de exercer un mellor control sobre o gasto. Temos proposta para mellorar unha elaboración dun plan municipal de desenvolvemento local para buscar novos xacementos de emprego sobre a lei de dependencia, actividades culturais, enerxías renovables, novas tecnologías, agricultura, ecología, investigación civil e moitos máis. Posta en marcha do Consello Económico Social, importantísimo. Aprobación dos orzamentos en tempo e forma. Unha das cuestións que están levando a continuos cambios e continuas modificacións de crédito é non aprobar os orzamentos e non ter planificado, porque isto é un erro que cometeu este goberno, non ter planificación. Todo a salto de mata,
que consideramos que provocou gastos absurdos no Concello. Ben, pois imos co Bloque Nacionalista Galego. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego, con respecto á economía, creemos que en Ogrove hai capacidade para baixar os impostos municipais, hai capacidade para baixar as tasas. Por un simple dato, Ogrove ten a población concentrada e é un concello pequeno en extensión. Por lo tanto, dar servizos no Ogrove, como a recollida do lixo, como abastecemento de agua, como saneamento, é moito máis barato que dalo en outros concellos donde teñen moitísima extensión e moitísima poboación dispersa. Por lo tanto, hai capacidade de que eses servizos sexan máis baratos e que nos costen menos tanto os veciños como as empresas e as industrias instaladas no Grove. E iso sería unha ventaxa competitiva para que esas industrias, locais comerciais e eses locais hostaleiros poidan contratar a máis xente. Por outra parte, en cuestións de formación, creemos que Ogrove debe contar cunha aula de formación marítima. Por que? Porque Ogrove ten unha flota moi extensa donde moitísimos tripulantes necesitan continuamente renovar e sacar pequenas titulacións e pequenos certificados marítimos que se poden dar no Ogrove. Non pode ser que os veciños do Ogrove teñamos que facer peregrinaxe e ir a facer cursos a Bueu, ir a facer cursos a Illa de Arousa, ir a facer cursos a Coruña, ir a facer cursos a Vila García ou, mesmamente, a Ribeira ou outros entornos donde eses cursos son fácilmente factibles de facer no Ogrove porque temos cantidade de xente que os demanda e é fácil encher os cupos e facer eses cursos no Ogrove. O que ten que ter o Concello é vontade por facelo. E, por último, unha política de baixos comerciais, porque no Ogrove estánse quedando moitísimos baixos vacíos e hai que encher eses baixos con actividade económica e con creación de emprego. Partido Galeguista. Sí, neste bloque de economía, emprego, sectores productivos, entraría un montón de medidas que incluirían todo un programa electoral. Básicamente, será o apoio aos nosos sectores productivos, o mar e o turismo. O turismo, hai dous anos que nos propuxemos e aprobouse en pleno a creación dun técnico de turismo que ainda hoxe non está funcionando. Igual non é outro dos feitos sin facer. En mar, consideramos que debería haber, sendo grave como é un puerto mariñeiro, ainda que non teña moitas competencias no mar, debería haber unha concellalía do mar para apoiar o sector do mar, para ir cos mariñeiros nas loitas polo tema das cuotas, para solucionar os temas dos portos, como o de Porto Meloxo, como o Porto de Grove. No tema de empleo, hai que apoiar as nosas empresas. Cando hubo dúas empresas importantes no Grove cambiaron de dono, os hoteles da Toxa e unha das conserveiras, solicitamos nunha reunión de portavoces ao señor alcalde que nos reunira cos novos propietarios desas empresas para ver cales son os proxectos que iban a traer e a desenrolar e como sería o plan de traballo para os empleados. Seguimos esperando, comprometeus a solicitarla, seguimos esperando, e será outro dos feitos tamén, que non fixo. Eso, en aproveitar tamén os obradoiros de emprego. Fixos un obradoiro de emprego de Canina que non se aproveitou, pode ser, somos destino turístico de turismo de familia, mascotas, non se fixo nada, pudo se aproveitar esa xente cualificada que se leu de aí e todo quedou no aire. Imos co Partido Socialista. Moitas gracias. Bueno, só falta que me acusen de que tamén son responsable do cambio climático, porque, desde logo, eu creo que temos feito moitas cousas en estes 4 anos e seguiremos facendo cousas se os veciños e as veciñas así non lo permiten coa súa confianza. O sector económico do Concello do Grove e a economía do Grove se basea basicamente dous sectores, estaremos de acordo, no mar e no turismo. E o turismo é un ámbito totalmente transversal que afecta a prácticamente todas as actuacións que se poden facer na política municipal, porque tamén é certo que temos que reconocer que non temos moitas competencias a nivel de emprego, a nivel de economía, porque corresponde e competen a outras administracións. En ese sentido, non sempre traballamos para que? Para mellorar a imaxe do Grove. Para mellorar a imaxe do Grove desde a accesibilidade, desde mellorar as rúas e os espacios colectivos, para mellorar o tráfico e a fluidez do tráfico, para facer esa circunvalación que queremos, porque falan que non temos un plan, pero levamos tempo traballando en todo eso. Levamos moito tempo traballando co policía local para esas cuestións. Mellorar a imaxe do noso povo. Ademais, o que queremos é seguir traballando no ámbito do turismo co medio ambiente, que é un valor fundamental de futuro.
y por lo tanto aportar mayores cuestiones en infraestructuras, en viabilidad y por lo tanto, antes falaban, home, en estes 4 anos tamén fomos un goberno que fai moitísimos anos que nos investía para adquirir patrimonio pues, para solucionar problemas de aparcadoiro e seguimos facendo, porque xa o fixemos tamén desdoblando cando foi o ámbito de Confín ou outras cuestións. Pero ademais reclamamos competencias de outras administracións como é o mundo do mar. Os nosos bateiros levan máis de 12 anos, de 15 anos esperando polo desenvolvemento do Porto Meloxo e, por suposto, espero que na próxima intervención podamos discutir todos e falar dun dos grandes proxectos que vai cambiar a nosa economía local, como vai ser o Porto Deportivo, e espero que aí estemos todos de acordo. A cuestión turística aquí introducireu de contado dentro duns minutinhos, xa está en riba da mesa, ten a palabra a candidata do Partido Popular. Bueno, todos saben que eu fun presidenta da Asociación de Hostelería durante uns cuantos anos e a verdade é que teño que decir que nunca me vin tan desamparada nin tan pouco arroupada como por este goberno. A verdade é que se vostede dice que en turismo fixeron cousas ou están facendo cousas, nada máis lonxe da realidade, porque xa non solo porque cada vez que vos chamaba tanto a vostede como a concelleira de turismo en representación da Asociación de Hostelería, moitas veces non tiña prácticamente ninguna resposta. E llevou a decir, mire, vostede si fala con calquer hostaleiro e si valora a súa xestión en materia turística, que se reflexa neste gráfico que se lle fixou unha enquisa a todos os hostaleiros, pois prácticamente o 90% están en desacordo da súa xestión turística neste concello. Vostedes prometeron un plan estratégico de turismo que nunca se veu, vostedes prometeron unha nova web de turismo que a vista está que sigue sendo a mesma e non temos, incluso temos a información das bandeiras azuis totalmente desactualizadas. Outro punto que nos parece realmente increíble que a día de hoxe lle demos a espalda a distintivos como pode ser as bandeiras azules, como pode ser a Q de calidad que vostedes tanto pregonaron que iban a levar a cabo e pagaron por unha adhesión que perdemos porque caducou, porque tampouco fixeron o seu traballo. Polo tanto, nós sí que vamos, como Partido Popular, sí que vamos a levar a cabo e temos moi en conta o turismo e moi en conta o mar. Bueno, non teñan medo, poden debater, Esquerda Unida. En canto ao turismo, recordo ya, señor Ramas, que xa fomos nosos primeiros en pedir o técnico de turismo, un acordo que tivemos para a aprobación dos orzamentos de 2016, e que xa con nós xa incumpriu fundamental técnico de turismo para desenrolar un plan estratégico de turismo, un plan estratégico que leva dicindo, que leva anunciando este goberno do primeiro día que leva no mandato. É que a día de hoxe non hai nada. De feito, incluso no primeiro ano o goberno subeu a súa páxina web un compromiso de para un ano despois, no que volvía a falar do plan estratégico, a día de hoxe non existe. En canto a agua turística, xa denunciamos en tres plenos en tres anos diferentes a desinformación. Tamén se anunciou unha nova web turística para o noso concello, sigue sin estar esa web subida, e, eso mesmo, información errónea de que contamos con bandeiras azuis. O sea, renunciamos ás bandeiras azuis, pero despois deixámoslo na web para que a xente pense que hai unha bandeira azul. Eso non é promoción turística, non acudir a Fitur, como denunciamos o noso primeiro ano. E recordo que como presidenta da hostelería non saliron publicamente denunciando que o goberno non acudía ao Fitur, nós si o fixemos. Como que non? Non fixemos. Naquelas reunións non abrieron, fomos os únicos que estábamos reclamando. Además, o señor Gacabelos dixo que éramos unha gota perdida no océano e agora sí que estamos perdidos realmente nese océano. Sí, nese aspecto que ten razón. O que está claro é que o goberno ten que ir a Fitur e ten que acompañar os hosteleiros do noso concello para mellorar a promoción local. Venga. Ben, con respecto ao turismo, efectivamente, é un dos puntales nos que o Grove destaca, pero que non nos podemos quedar atrás. Sempre hai que estar avanzando. Nos propoñemos que se cerre xa dunha vez a senda que rodee todo o Grove, para poder facer toda a volta costeira, toda a volta litoral, en condicións e promocionar esa forma de turismo e ese camiño. É incrible que na rota ao Camiño de Santiago a xente que ven polo Camiño Portugués a Pontevedra se desvía a Armenteira e da Armenteira se vai a Vilanova a embarcar para ir hacia Padrón.
cando é o Grove a porta de entrada da ruta, é o carreiro, é o xacemento de Adrovello, onde hai unha constancia máis antiga deses feitos históricos, e, polo tanto, hai que pedir que esa marea de xente veña polo Grove e colla o Grove como inicio da ruta marítima para chegar a Santiago. Imos co señor Lamas. Tranquilo, non vamos a botar a culpa do cambio climático, non ten competencia, non xa veríamos. Sobre os feitos, estuvo oito anos de alcalde, se non hubiera feito nada, vai por Dios, pero nós o que queremos é que se faga máis. Aparte, usted foi o alcalde con má suerte que tuvo Grove. No anterior mandato tuvo dous planes E para invertir, tuvo un plan de inversión da Diputación, e agora ten o plan Concellos, que é como outro plan que llegue a usted e máis a todos os municipios, que foi un gran invento da Diputación. E aparte, contou con o noso apoio para sacar cousas adiante. O resultado, non podemos dicir que é bo. Houve cousas e tal, pero, como din agora nos colexios, non progresou adecuadamente. Pensamos que pudo ser unha legislatura diferente, pero non foi. Quedan moitas cousas que facer. No tema de emprego, tamén botamos en cara que lle reclamamos moitas veces cando lle aprobamos os orzamentos o de cubrir as baixas da policía ou da plantilla municipal. Colleu a policía local con dúas baixas, ora temos as cinco. Negociamos unha oferta de emprego público para cubrir 14 plazas que siguen sin cubrir, ni se sacou a oferta de emprego público, dirá que é culpa que está negociando cos sindicatos ou non sei que, seguimos en un RPT, hai moitas cousas a mellorar, e non se fixeron. Entón, hai cousas que se fixeron, pero que non lle podemos aplaudir polo traballo feito. Señor Cacabelos. Bueno, gracias, que polo menos reconocen que temos feito cousas. Entón, eu sigo dicindo o mismo, miren, a nivel de sectores productivos, é a primeira vez na historia do Grove que a Cofradía do Grove asina un convenio co Concello do Grove para que todo o produto que se propón na Festa do Marisco seña de a lonxa do Grove e o propón a Cofradía do Grove. E un dos sectores productivos máis importantes que temos. Estamos facendo unha promoción e publicidade do noso produto como fai anos que non se facía. O cambio que se ten feito na Festa do Marisco é importante. Eu creo que podrían estar de acordo en que o cambio cualitativo foi importante en estes anos. Ademais, estamos sacando paralelamente un festival que está traendo tamén un público cada vez, un público que antes non asistía a Festa do Marisco e, polo tanto, é un gran escaparate a Festa do Marisco. Eu lle reto que me digan cantos... Aumentando o déficit, estamos traballando para sacar adiante ese proxecto. Estamos de acordo con que me seguirou, pero aumentando o déficit. Por favor, dígame que Concello da Contorna inviste tanto en turismo como fai o Concello do Grove, porque solamente... Pero se centra no turismo do festa do marisco. Home, algo estaremos facendo ben cando, e como xa sei que non se fía moito de min, cando o propio INI di que el turismo de Ogrove cerrou el mejor setembro nos últimos 14 anos, isto é o ano pasado. Non digo eu, o Instituto Nacional de Estadística. Elevamos anos, tres anos, tendo as mellores campañas de turismo. Algo estaremos facendo. Por que? Porque estamos mellorando a imaxen do Ogrove, tanto dentro como fora, e todos os que nos visitan nos están reclamando. A Oficina de Turismo de Ogrove é unha das que máis visitantes recibe, da que máis da provincia, e nos están trasladando sensacións boas. Hai cosas que corregir? Claro que sí, claro que sí. Levamos 4 anos, e por certo, en canto a sectores productivos e economía e turismo. Home, a señora candidata do Partido Popular... Sí, vale, pues deixamos a palabra ao Partido Popular. Me chama a atención esa nota de prensa que saca vostede de Datos INE, cando anuncia unha nota de prensa, cando realmente os verdadeiros datos do INE que aparecen, reflexan que no gráfico de evolución estamos un 20%, 20,70% con respecto ao ano pasado, e o gráfico de evolución vai abaixo. Non só estamos por debaixo dos concellos colindantes que dan bastante que falar en materia turística, sino que estamos por debaixo da media de Pontevedra, por debaixo da media de Galicia, por debaixo da media de España. Entón, revísese vostede a documentación, señor Cacabelos, porque creo que vai un pouco equivocado. E fale vostede coa xente, fale vostede cos colectivos, fale vostede cos hostaleiros, que sempre lle dá a espalda, insisto. E sabe unha das cousas que a xente dice máis no Grove cando falan por aí do seu povo? É que o Grove se está morrendo. E é verdade, levamos anos perdendo trens, levamos anos viaxando sin sair a ninguna parte, e levamos anos buscando algo que a verdade tratamos de recuperar un Grove que tivemos no seu momento, que fomos prósperos, e agora, a día de hoxe, botas a vista atrás e miras os teus lados e realmente non temos nada. A nivel turístico, por favor, non me diga que somos un referente, porque
que o Grove ten moito que dar aínda en todo isto. Somos conscientes de que temos un enorme potencial, desde logo que sí, pero non é o caso dendo seu goberno quen aposta polo que é o turismo neste concello. Mire, en ese sentido non podo estar de acordo. Estes datos son do INE, trasladados nos medios de comunicación, pero a fonte é o INE e así nos trasladan. Os datos que saca a Diputación de Pontevedra tamén datan, falan de que o Grove é unha das referencias turísticas. Curiosamente, o INE tamén nos establece como un dos destinos turísticos conxunto con Sanxenxo, e de aí que sacamos un proxecto con eles, donde agora o Ministerio de Industria e Turismo vai a sacar un proxecto que nos vai a poñer no mundo da teoloxía, e vamos avanzando. E ademais, un proxecto que viñeron a ofrecer ademais, en Sanxenxo, que vostede ni siquiera fixo nada absolutamente. Un proxecto que o Concello do Grove participa, permítame rematar, un proxecto que conxuntamente con Sanxenxo estamos sacando adiante, e por favor, solamente cinco segundos, solamente, por favor. E ademais, a promoción que estamos facendo da Festa do Marisco e do Fío e en outras moitas actividades con presencia propia no Grove. É unha promoción moi importante que estamos facendo no Concello do Grove de cara ao turismo. Antes de continuar, voulle pedir ao público presente na sala que non faga xestos, segundo recollen as normas, porque un molestan o moderador e dous pode molestar os candidatos, así que, por favor, non continúen facendo xestos. Esquerda Unida. O que non podemos é centrar a toda a promoción turística na Festa do Marisco. É certo que se mellorou, é certo, recoñecemos que houve unha mellora, para ben, nese aspecto perfecto, pero tamén se falaba de que se iba a reducir o déficit da festa. E acabou aumentando máis do que había antes. O que hai que facer é desestacionalizar o turismo. E para iso hai que buscar recursos no rural e no paisaxístico, nas zonas naturais. Intentar atraer ao turista durante todo o ano. En iso peca un pouco o goberno. Noutros aspectos, tamén a cuestión que está habendo coa ordenanza de terrazas. Está habendo turismo, está moi ben, temos que permitir que haiga terrazas, pero estuvo sin cumplir unha ordenanza que estaba ocasionando incluso prexuizos aos veciños. Recordo o sucedido na platería, na que prometeu en numerosas ocasións unha solución para esa zona, e a día de hoxe non hai. Cada vez están aumentando os negocios e cada vez está habendo máis problemas nesa rúa. O que está pasando pola zona do Corgo con terrazas que se podrían entender como descontroladas ou cobertas, que non ocasionan unha boa imaxe para o concello. Entón, podemos camiñar cara a un turismo máis hostible, máis desestacionalizado. Esa é a proposta que facemos nós de Esquerda Unida, buscar outro tipo de recursos para gañar en turismo. Se me permiten, en proxectos de desestacionalización, o máis importante é a Festa de Marisco, que se celebra en outubro. Son 15 días donde toda a comarca e toda a provincia. E despois estamos celebrando actividades culturales, deportivas, en outras épocas do ano, que tamén nos permiten atraer. A nivel de senderismo que vostede falaba, estamos xa intentando sacar adiante o proxecto dos Muiños, que vai a conectar o norte e o sur desde Punta Moreiras a Lanzada. Estamos traballando en todo iso, señor González. Ben, estamos traballando, pero a última vez que o sector turístico do Grove se mobilizou e chegou a un pleno, foi para parar unha medida do señor Cacabelos, que era poñerlle un imposto chamado sonómetro en todos os locales. Que foi gracias a unha alegación que fixamos nos, a primeira ordenanza de hostelería aprobada polos restos partidos, menos por nos. Efectivamente, o de hostelería do Grove, e tuveron que vir todos os hostaleiros ali para parar os pés ao señor Cacabelos. Eso é o que fai o señor Cacabelos polo turismo. Por outra parte, que se fixo até agora? Pois o Grove o único que fai é intentar confiar no sol e na praia. Por tanto, cando hai sol e praia, pois funciona moi ben o Grove, como funcionan tamén concellos da nosa contorna. O que temos que estar preparados é, cando non hai ese sol e cando non hai posibilidade de ir á praia a bañarse, pero se pode ir a facer outras actividades, é poder recoller toda a xente da nosa contorna e facer que non haxa suspensión de reservas cando o tempo nos acompaña. Por tanto, desde a BNG creemos que o turismo hai que dinamizalo e hai que crear novos polos de atracción turística, pero en base á gastronomía, en base á cultura, en base ao turismo inteligente, en base ao disfrute da natureza, cousas que o Grove é único ofrecéndoas e non temos rival en outros sitios, e podemos fidelizar turistas e traer turistas incluso con mal tempo. Partido Galeguista Demócrata. Sí, estamos de acordo que hai que desestacionalizar o turismo no Grove, e temos que apoiarlo máis, porque recentemente acaban de aprobar horas as axudas de promoción turística e de comercio, 8.000 euros. Pensamos que é unha cantidad que o Grove
por ser un dos sectores fundamentales do turismo, eso debería ampliarse. Deberíamos ampliar e aportar máis e apostar máis pola variedade turística que ten o Grove, porque é moita, moi variada e ainda queda moito por explotar. Temos turismo verde, turismo ornitológico, por xerto pío, turismo termal, turismo familiar e de mascotas. Debemos vender todo eso promocionalo nas ferias internacionales como Fitur, que se deixou de lado. No tema de senderismo, fala de que se está falando ahora da ruta dos Muiños, xa se falara anteriormente, pero quedaron varias sendas feitas que non están mantenimiento non é bo, non se pode, moita non se pode circular. Apostamos xa non só polas bandeiras azuis, senón polos sendeiros azuis, que é outro marchamo de calidad, e incluso recuperar e darlle maior sentido e peso ao Consello Local de Turismo, que parece que solo se convoca por centolos de euro. Ben, en ese sentido, quero dicirles que vamos a ver programación cultural, musical, cine aberto no verán. Estamos cubrindo unha oferta importante para complementar o sol e playa. Ademais, somos unha referencia na gastronomía, pero que ademais, tanto pola iniciativa pública como privada, o Concello do Grove é un dos que máis cousas ofrece ao turista. Veñen xente de fora. Un caso é os barcos de pasaxe, a aldea dos Grovitz, na Toxa, que é unha dos puntos máis visitados, o paseo de Connegro, os senderismos que estamos abrindo, os camiños que se abriron no rural, que tamén nos permiten disfrutar da natureza, porque ademais o visitante ahora cada vez máis quere emocións, quere sensacións e quere experiencias. E estamos complementando unha oferta turística importante no Concello do Grove durante moitísimos meses, diferentes actos. Estamos lle dando un impulso moi importante ao entroido, terán que reconocer o que estamos levando adiante. Nunca houve un orzamento propio en ese sentido. Como usted decía, ordenamos as axudas tanto deportivas, para eventos deportivos culturales, como de promoción económica. E en ese sentido, unha das cuestións importantes que nos queremos sacar adiante, que teñen que ser estes 4 anos, eu espero que entre todos sexamos quen de sacarlos adiante, porque a candidata do Partido Popular iniciaba a intervención deste debate presentando un proxecto que xa existe, que é este, o proxecto que todos defendíamos no ano 2011, quero recordar que todos os partidos políticos e toda a sociedade do Grove estaba de acordo con este, que era construcción, que é o que pedimos nos a portos. A portos pedimos, e non que non nos construía un porto deportivo, o que pedimos é que nos faga un porto pesqueiro no Grove, onde está a lonxa, para ubicar aí todo o sector productivo económico do mar e da batea, dos mariñeros bateiros, os asteleiros están en precario, onde salían unha noticia moi preocupante, e hai que concentrarlos, hai unha máquina, unha empresa de xeo, e despois, cando ese novo porto pesqueiro e bateiro este construído por Portos de Galicia, reconvertir o actual en un porto deportivo e reconvertir toda a zona da Esplanada do Grove, posiblemente con un parking subterráneo. Pero ese é o proxecto que xa sabía, presentado. E ademais, falamos de sectores productivos. Os bateiros siguen esperando pola ampliación de Porto Meloxo, e por certo, a maior amenaza que obviamente hoxe ten... Vostede non vai resolver nada, se vostede en Porto non queren ver diante, señor Cacabelos. Pero, non o poden ver diante en Portos de Galicia. Que vai resolver vos? O problema non é que acabelos, o problema é que están afectando aos veciños e veciñas do Grove. Esa é a cuestión. Creo que vostede non falou cos da cofradía, porque se falase cos da cofradía, lles dirían que eles non están de acordo con facer un porto deportivo onde teñen actualmente o porto. Eles non queren salir de aí. Non é correcto. Bueno, discutiremos eso en outro momento. E o tema de portos, a verdade que sí que me gustaría sacalo adiante, porque a verdade é que cando se supón que un alcalde ten que ser responsable e ten que non enfrentarse ao resto das institucións, vostede a verdade que vai ao revés de todo o mundo. O tema de Portos de Galicia, vostede sabe que leva 4 anos pregonando en todos os plenos, en todos os medios de comunicación, o tema da desafectación, e unha desafectación pola cal vostede non traballou en absoluto. Leva 4 anos dicindo que había que pelexar pola desafectación, cousa que estamos totalmente de acordo, pero a vista está que foi o Partido Popular o que denunciou que vostede non había feito o seu traballo a raíz de 2 mesas que se convocaron en xullo e en setembro do ano pasado a través da FEGAM en colaboración con Portos de Galicia, e vostede non presentou absolutamente nada. Cando fixo, presentou no xusto o día seguinte, e a verdade é que, sendo alcalde,
eu, a verdade, non me presentaría alcaldesa para facer o que fai vostede, porque me daría hasta vergonza ter que traballar e facer un informe presentando para unha desafectación unha, o que unha memoria dunha páxina e un plano no que vostede solicita a desafectación. Isto ten un rigor tremendo, señor Cacabelos, propio dun alcalde que a verdade que a xestión non é o seu principal mérito nestas casos. Imos a hacer unha rolda rápida, vou introducir outra cuestión, vostedes aproveiten o tempo para aquel asunto que consideren mellor. Eu vou introducir a cuestión das contas municipais, se o consideran oportuno, falen dese asunto, se o consideran oportuno, falen de todo o que viñamos falando ata agora. Vai ser unha rolda un pouquiño máis rápida, de pouco menos dun minuto por formación. Bueno, que quería continuar co tema anterior. O que está claro que temos que traballar para conseguir melloras na zona portuaria. E unha das primeiras melloras que tamén afecta ao turismo é arreglar a esplanada que está no Corgo. Eso pertence ao Concello. Eso, o plan de uso municipal, o mantemento é do Concello. Entón, ten que arreglar. O que non pode ser que chegue un turista ao principal zona do Grove, que é o Corgo, que é onde vai a chegar sempre, e que se atope con esa imaxe contrafata, porque eso é da pena ver como está esa esplanada. En eso tampouco está traballando, e estamos botando culpas a outras administracións cando nese aspecto a solución, porque o mesmo que hai que cambiar baldosas aí, se tían que cambiar as portos aí, perdón, tamén as tiña que cambiar diante do Concello, e aí si teñen cambiado cando había algún problema. Venga. Ben, o tema de portos é, como decía o meu mestre de Comeniño, que dous non berran se un non quere. En este caso, parece que realmente queren berrar os dous. Si ben é certo que o señor Cacabelos está deshabilitado para negociar nada con Portos, tamén é certo que Portos ten unha débeda moi, moi importante co Grove, porque prometeu, fai 10 anos, a ampliación de Porto Meloxo. Está sin facer. Tamén prometera daquela incluso un clube novo para o clube de remo a Megrove. Nunca máis se supo deso. Son globos electorais que trae o Partido Popular, como trae agora a candidata do Partido Popular, outro globo electoral, donde non hai vontade por facer nada. O único que temos claro é que o porto do Grove é o peor porto da Ría de Arousa. E sendo a primeira flota, non pode ter o primer porto. Hai unha débeda importante co Grove. Partido Galeguista. Está ben que saque o proxecto ese do Porto Deportivo, é novo Porto Mariñeiro, pero neste escate que trae hoxe nun debate en plenas eleccións municipais, onde estuvo ese proxecto entre 4 anos, estes 4 anos, por que non, se estamos tan todos de acordo, por que non nos chamou e vámoslo reclamar entre todos a esas administracións que nos teñen olvidadas? Nos estamos dispostos a ir a onde sea para traer as cousas para o pueblo. Xa o dixemos moitas veces, pero votamos en falta que vostede tire do carro. Moitas cousas non se levan adiante porque están no caixón e sacanse agora aquí papelitos. Non sei. O novo dique de Porto Meloxo, despois de aprobar unhas mocións no pleno, tras reunións con bateiros e cofradía, quedamos de acordo en que se iba a solicitar unha reunión a Portos cos técnicos para que nos viñan a explicar as posibles solucións, da que non tivemos máis reunións. Igual non nos contestaron, pero usted non volveu a informar os que estábamos ali. Adiante. Parece que sigo insistindo, hasta que me botan a culpa de cuestións que non... Claro, será responsable de algo. Exacto, son alcalde. E por eso estou habilitado para falar con Portos de Galicia, porque como alcalde represento todos os veciños. Non é certo que di a candidata do Partido Popular. Eu levo 4 anos con diferentes reunións, tanto coa consellera, co presidente de Portos, a pesar de que vostede non se o crea, solicitando esa desafectación, por certo, con aprobacións do Pleno e acordos plenarios para esa desafectación. E eu lle trasladei esa proposta a FEGAN tal cual eles me pediron, porque eu había tido varias reunións coa FEGAN onde habíamos falado desa cuestión. Pero se vostede ni siquiera se había dado conta desas convocatorias, perdón, discúlpeme, a conselleira do Mar, na última reunión que tuvemos en setembro, outubro do ano pasado, foi onde me informou que despois de reclamar os diferentes concellos, se abrían eses mesas de traballo coa FEGAN para a desafectación. E por certo, señor Outero, a esplanada do Grove é certo que nós temos que mantela, pero reinvertir que o que nos pedimos e facela nova é unha competencia que tendemos que é de Portos. Partido Popular. Mire, levo 4 anos escoitando a mesma letanía, de verdade, que xa non convence vostede co seu argumento. Ese argumento xa está caduco. Sexa vostede máis orixinal, que seguramente pode selo aínda. E gane vostede as eleccións a pulso. Non busque culpables. Eu non veño aquí a enfrontarme a ninguén. A verdade é que nunca vi un alcalde que para levar proxectos adiante tivese que enfrontarse a todas as institucións públicas. Porque hai un compañeiro meu que sempre di
que a busca de culpables é a negación da propia responsabilidade, e o que ten que ser o alcalde é responsable. Dende logo que o Partido Popular nestos momentos non se presenta para iso, e se presenta para buscar solucións e para facer traballos en conxunto e, sobre todo, para implicar os veciños e aos colectivos aos que vostede non está implicando. Segunda pausa publicitaria da noite, descansamos un chisco e, de contado, estamos de volta con máis contrastes do Grove. Xa estamos aquí de volta, última parte deste contrastes que dedicamos ao Concello do Grove. Agora imos falar de políticas sociais. E voulle preguntar ao candidato do Bloque Nacionalista Galego que iniciativas ten vostede en mente en cuestión de benestar. Ben, para o BNG é moi importante o benestar das persoas máis débiles. E as persoas máis débiles, as que non se poden defender por si mesmas, a veces son os nenos, son os nosos enfermos e son os nosos maiores. Por lo tanto, desde o BNG parecenos fundamental poder facilitar que esta xente teña servizos a medida. Por lo tanto, nos teimaremos en que o Grove conte, canto antes, mellor, con un centro de día que poida atender os nosos maiores, que conte con unha nova gardería para ampliar a que hai que se queda pequena e poder atender aos nosos nenos, e poder contar cun novo centro de saúde que poida atender aos nosos enfermos. Nosos enfermos, eu me incluyo, porque eu tamén, a veces, tamén enfermo, e todos os cidadáns demos de disfrutar dunhas instalacións dignas con persoal axeitado. Outra cousa importante que nos está pasando no Grove é a demografía. Estes casi 25 anos de PP e de PSOE, o único que fixeron foi baixar o número de habitantes do noso concello. Por que? Porque as familias novas, a xente preparada, vaise do Grove a traballar, pero vaise do Grove a veces ao estranxeiro. Por que? Porque o Grove non está ofrecendo emprego de calidade. Estamos quedándonos cortos en poder dar traballo a toda a poboación que temos. A parte, non estamos dando vivenda á xente nova, ás familias novas que se queren instalar. O Concello está endebedado, o señor Cacabelos pide un crédito de 4 millóns de euros, e eu pregunto, señor Cacabelos, cantos empregos se van a crear con eses 4 millóns de euros que vostede pideu? Damos 10 segundos se quere responder, senón pasamos ao seguinte. Señor Outeiro, é para construir un auditorio pedido por toda a sociedade do Grove, por certo, non apoiado polo BNG. Imos co Partido Galeguista. Sí, nesta xa queríamos facer unha aposta clara pola xuventude, darlle a capacidade á Casa de Xuventude, que no seu día foi proposta por Esquerda Unida, tuvo o noso apoio, queremos que hai que darlle saídas á nosa xuventude, hai que loitar por abrir de novo as noites abertas para darlle actividades, rematar o local de ensino que se reformou pero non se completou, ou de ensino, de ensayo, que se reformou pero non se completou, está ali sin uso ningún, o centro de día é fundamental, e estudiar a súa viabilidade e xestión, que estamos xa preto de poder iniciar esta infraestructura, pero non sabemos como se vai gestionar. Temos que reclamar, podendo ser en conxunto, o novo centro de saúde nas condicións que merece o Grove. Temos que apostar pola igualdade e contra a violencia de xénero, dándolle máis visibilidade ás actuacións do CIN, e incluso se pode ampliar o horario, porque hai mulleres afectadas que así non lo fixaron a chegar, que non só sea o horario de mañan, sino o mellor pola tarde. Hai que facer unha serie de cousas que hai hai moita amplitud, incluso apostar pola conciliación familiar. No seu día creamos o campamento deportivo de verán e outros campamentos, hai que seguir que teñen moito éxito e axuda moita conciliación familiar as actividades dos nenos no verán. Apoiamos, no seu día propuxemos a creación dun punto de encontro mancomunado que se aprobou prácticamente por unanimidade, despois veu unha asociación e reclamou o apoio do Grove e tuvo, creemos que sería moi interesante. Candidato a reelección. Sí, en ese sentido, quero dicir que durante todos estes anos tenemos moitísimas reunións con todos os colectivos prácticamente sociales, culturales, deportivos. O benestar é algo importantísimo porque estamos a falar dos veciños e das veciñas, da calidade de vivir nun pobo. E en ese sentido, a nosa centralidade son os veciños e veciñas. Polo tanto, o traballo que se ten feito na igualdade, que é moi importante, en ese sentido, estamos traballando para sacar adiante e licitar agora o local social de Rebordedo, para darlle ao rural un local onde as personas
personas da terceira idade e todos aqueles que o necesitan podan ter un espacio de convivencia. Estamos agora contratados xa e vamos a reformar o que era antiguamente a Escola do Monte da Vila para facer un edificio multiusos, principalmente destinado a vellos tempos, que é unha actuación de moita necesidade e moita demanda, pero ademais para outros usos importantes. Estamos facendo agora. Estamos facendo. Que hai na Escola Vella de Arbia? Estamos facendo en todos os nosos proxectos de urbanización e humanización de rúas a accesibilidade, porque queremos facer un Grove para todos e todas, absolutamente todos. Ademais, como ben falaban, os benestar dos nosos rapaces e rapaces con eses espacios colectivos e mellorando as instalacións educativas, os colexios. Onde está o comedor de Rosalía de Castro, señor Cacabelos? Está feito, pase usted polo colexio, pase polo patio de Conchases e o poderá ver. Levan todo o curso prometendo aos pais que terían comedor e os pais non teñen comedor para os seus rapaces en Rosalía de Castro. Permítame rematar. Estamos facendo espacios colectivos para todas as edades que podamos socializar e que podamos disfrutar deses espacios. Estamos traballando coa terceira idade para facer actividades e ampliar a casa da terceira idade. Polo tanto, esos son ámbitos que estamos traballando porque temos moita sensibilidade e a partir de que dun objetivo central, falar, falar, falar e escoitar con todos os colectivos. Está claro que a poboación, como decíamos ao inicio do programa, está totalmente en descenso e para paliar ese problema creo que nos temos que enfocar moito na xuventude para evitar que teñan que coller as súas maletas e se teñan que ir a traballar afora e necesariamente temos que fomentar o emprego nesta xuventude e fomentar tamén ese asociacionismo xuvenil. Lembrolle tamén que había un pleno no que se acordou que a Casa da Xuventude iba a ser ubicada no que é a Escola Infantil do Monte da Vila, que vostedes saltou os acordos por donde lle parece, que apoiou o Partido Popular. Bonificacións fiscais para colectivos e, sobre todo, unha cousa moi importante, que é ampliar o servizo de asistencia a domicilio, que está habendo bastantes problemas con isto. E queremos tamén realizar un programa de inserción laboral para persoas con discapacidade e mellorar sobre todo os servicios sociais municipais. Queremos dinamizar o centro da terceira idade e mellorar a accesibilidade nos espazos públicos. Por suposto que o Partido Popular apoia o centro de día e apoia o centro de saúde e estamos esperando a ver cando dunha vez por todas se ceden esos terreos para construir ese centro de saúde que é tan necesario para o noso pobo e que lle están demandando os veciños. Imos con Esquerda Unida. Bueno, para estar claro que na atención nas políticas sociais, Esquerda Unida ten varias propostas. Unha é aplicar unhas políticas de emprego xuvenil que evite que a xuventude do noso concello se marche. Centro de día, centro de saúde, lógicamente, importantísimos. Pero, aparte, hai unha cuestión que xa aplicamos, levamos a pleno, que é unha reforma da estrutura fiscal para levar unhas políticas de redistribución da riqueza. Recordo que foi rexeitada coas extensións, co voto en contra do Partido Popular, que redistribuía un pouquinho a riqueza pagando o que máis ten, mantendo igual un orzamento amplio que podíamos utilizar. Criterios de renda e desemprego nas tasas de impostos públicos. Esas propostas foron trasladadas ao Partido Socialista e quedamos en vela. Hai criterios de renda que están en ordenanzas superiores que, se o veciño non sabe que está nesa ordenanza, non pode, ou se ten que solicitala para poder aplicar na ordenanza municipal, quedouse en facer, en trasladar as tasas municipais, non se fixo. Pedimos, volvindo a repetir, non hai moito, unha actualización do programa de cobros. A nosa proposta era que o veciño poida fraccionar o seu pago do IBI, tasa do lixo e da auga, que poida fraccionala mensualmente, semestralmente ou trimestralmente, como lle veñan mellor, para poder... Estamos vendo que cada data da Xunta de Goberno chegan propostas de veciños facendo fraccionamento das súas tasas. Devolvemos a palabra ao señor Gobernador. Eso non se fixo nada. Ben, e con respecto ao rural, o BNG estivo aí reclamando na Diputación, na parte que lle toca no Goberno de Diputación, para que acometeran o novo vial, a reforma do vial, que vai desde o cruce da Area a Igrexa de San Vicente. E se usou un criterio urbano. Esa rúa podía estar instalada no centro dunha capital e, sin embargo, para poñer en valor o noso rural, se aplicou un criterio de calidade total, de humanización
de darlle preferencia aos peóns, e iso é unha demostración das políticas que fai o BNG. En canto ao resto do rural, nos apostamos porque se desenrole, de que todo mundo teña os seus servizos adecuados e de que sexa fácil que novas parellas e nova xente nova poida ocupar unha vivenda no noso concello, porque se non hai xente nova, non hai fillos, non hai poboación e o Grove vai en caída libre. Eso foi a ardanza que nos está deixando o PP e malo PSOE. Un concello en caída libre, donde nacen poucos nenos, donde os poucos que nacen hai que leválos a outro concello para que non los coiden, donde os nosos maiores hai que leválos a outro concello para que estén atendidos. Eso é a ardanza que nos deixan. O BNG quere darlle a volta ese guante e crear un concello do que estemos orgullosos e donde lle demos os servizos adecuados aos nosos veciños. Di que non coa cabeza candidato do Partido Popular, pero antes doi a palabra ao señor Lamas. Sí, no tema do local social de Reboredo, nos estamos, vémolo ben, pero tamén queremos trasladar ao noso agradecemento como representantes políticos do municipio a unha familia que donou parte da finca onde se vai facer eso, senón non sería posible. No tema da Escola Infantil Monte da Vila, tamén nos alegramos de que cambiaran a súa opinión, porque en principio vostedes o que querían tirar abaixo e facerle un parking. Entón, eso, ahora notanse que van reestructurar e tal, sí, pero a idea non era esa. De cara a outras melloras, rural e o resto do municipio, había que ter un plan anual de limpieza, de mantenimiento de pistas, beirales, cunetas, de todo o municipio. Podíamos estudiar, xunto con outras administración, a creación dunha ruta de liña de transporte urbano entre as dúas parroquias. Hai unha opción que funciona no BRAN a nivel privado, con axudas, que é o Eurobús, que se podía implementar ou incluso apoiar para ese tal, que podía acoplarse a esa zona. Hai unha serie de medidas que se poden levar adiante, sempre estamos no mesmo para a semana, deixámoslos e vamos indo. Pois máis políticas de benestar, Partido Socialista. Ben, en principio, estou de acordo que aquí hai xenar emprego, sobre todo para a xuventude, porque hai que anclar xuventude no Concello do Grove. Coas actuacións que nos estamos facendo e dentro das nosas competencias, unha dos objetivos das urbanizacións das calles é que se convirtan en áreas comerciales e favorecer o comercio. Ali onde hai personas pode haber actividade económica. Por outro lado, centro de día, claro que sí, o centro de día, como lles digo, está o proxecto para presentar ahora e licitar e estamos xa preparando os pliegos para licitar a obra xa en este próximo mes. Polo tanto, o centro de día vai ser unha realidade nesta construcción. Eu me alegro que o Partido Popular e o Partido Galeguista Democrático se sumen ao centro de día, por que? Porque a decisión que tomaron fai 8 anos provocou que levamos 4 anos de retraso na construcción do centro de día. E no ámbito do rural, eu creo que por primeira vez hai un concelleiro do rural en San Vicente que está traballando coa xente do rural e aí se están abrindo moitos sendeiros, moitas rutas, moito abastecemento de agua, moitos melloras do saneamento, igual que en todo o pobo, que é algo moi importante tamén para mellorar. Pero, señor Outeiro, por favor, a petición da construcción do vial e da mellora de plan de mobilidade desde o cruce de San Vicente hasta a Igrexa de San Vicente foi unha petición a primeira que fixo este goberno no ano 2015 a Diputación de Pontevedra, que ustedes se sume ahora, se queira colgado de medo, benvido, que está moi ben, que hai que colaborar. Damando BNG, nos levamos ese no noso programa electoral de fai 4 anos, vostedes non. Nos levamos no programa, e fumos na man a pedilo. Permítame, por favor, que non lle interrompí, por favor. Entón, a primeira reunión que eu tuve co delegado da Diputación de Pontevedra de Mobilidade foi pedirlle concretamente esa actuación. Polo tanto, no rural creo que en seguridade local social e actuaciones de mellora da Casa da Cultura e outras máis actuaciones, creo que se fixo un avance moi importante. Adiante, señora Castro. Avance que se fixo, efectivamente, que está mal que vostedes se tomen os méritos de outros partidos, pero que se fixo gracias a que o Partido Popular deixou xa licitado cando vostede entrou precisamente esas accións de mellora nos camiños rurais. E, en todo caso, sería gracias ao Partido Popular que se fixeron varias actuacións nesos camiños. E vostedes saben que eu son de San Vicente, non? E saben que eu cada vez que me levanto e teño que facer o traxecto da miña casa ata o hotel onde traballo, a verdade é que me dá verdadeira pena de como están todos os viais nesa parroquia. E falo, bueno, non só en San Vicente, sino a nivel global en todo o rural do Grove. O mantenimento é bastante escaso. Eu sei que hai un concelleiro especialmente dedicado a San Vicente, pero
Quizáis non se lle presta atención que se merece ou non sei o que lle pasa, pero realmente os resultados non se están vendo. E chegan os momentos de Semana Santa e chegan os momentos de época estival e o último que aparecen por ali é para limpar os camiños en todos os contornos da parroquia. Con respecto ao Grobús, agradezo yo, candidato ao Partido Galeguista que faga o comentario. Vostedes saben que o Grobús precisamente se fixo a proposta no seu momento da Asociación de Hostelería, da cual eu era presidenta. E lles adianto tamén que ese Grobús, efectivamente, gracias á acción do Partido Popular, vai a ter continuidade durante todo o ano e dentro de nada se vai a ir dando publicidade. Saltamos, no, está en marcha xa. Saltamos das políticas de benestar tamén á Atención Rural e a quenda de Esquerda Unida. En canto a atención ao rural, nós temos un plan de melloras para todos os barrios do Grove que tamén afectaría ou implicaría o rural. Hai que mellorar as comunicacións co rural. O problema é que non ten que ser o Grobús o que ten que cubrir esa situación, senón o Transporte da Unión ten a liña que vai a ser pasar a ser regular desa zona. Xa chamaba o Grobús porque era o que non pode ser que non estuvera funcionando e que a Xunta estuvera permitindo eso. Dentro do Concello tampouco se fixo nada para reclamar esa liña. Non é certo. Se son e-mails como se suele facer para outro tipo de cousas, pode ser. Lembro que se suspender en setembro, señor Cacabelos. Participamos en tres reunións convocadas pola Xunta de Galicia para falar da mobilidade do transporte público ante a nova concesión que van a sacar transporte. E reclamamos que o primer... Hai dous problemas de transporte público. Un, o transporte escolar e outro, a conexión do centro urbano co rural. E iso está reclamado, señor Otero. Está reclamando, pero bueno, podía haber falado cos partidos da oposición para facer un pouco máis de forza, como se fai para outras cousas, en ese aspecto tampouco non se nos comunica nada. Nos convocaron a nós como goberno para participar en esa reunión. Hai que mellorar esa comunicación, hai que mellorar a dotación de servicios básicos para o rural. En eso vamos a traballar. Unha das cuestións que antes quedou así no fío, falaba moito de... Perdón? 10 segundinhos, aproximadamente. De servicios sociais e tal, pero moi ben os vellos tempos, pero non están atendendo as problemáticas que está habendo co Servicio de Axuda ao Fogar, que as empleadas están nunha situación bastante de deterioro, con salarios bastante baixos e con horarios moi extendidos. O Concello é responsable ao ser adjudicatario desa concesión. Vou introducir agora outras dúas cuestións, a cuestión da participación cidadá, da implicación dos veciños e veciñas do Grove na vida política e tamén a cuestión da transparencia, ver se o Concello do Grove é transparente ou precisa incrementar a súa transparencia. E a quenda do candidato do Partido Galeguista. Sí, nos apostamos sempre pola participación cidadana, incluso no anterior plan electoral levábamos que a cidadanía pudera participar dentro da elaboración dos orzamentos, cousa que nunca se chegou a chevar. Nos escoitamos a cidadanía, sobre todo se é a cidadanía organizada, en colectivos e tal. De feito, cando foi a negociación polo auditorio, aparte de nos facer propostas e mellorar o proxecto, tal como se reconoceu naquel momento, e o noso voto definitivo foi o ir ás entidades e colectivos culturais que unidas e todas apostaron por ese auditorio. Tamén apostamos pola participación cidadana no desenvolvemento do Peixón. Xa no seu día, no 2014, apostamos para facer un referéndum de que foran os veciños o que lle deran o visto bo ao Peixón. Seguimos apostando por ese tema, porque creemos, no seu día aprobouse unha segunda exposición pública que, según os técnicos, di que alargaría o proceso, pero deixar a decisión dun tema tan peliagudo como o Peixón na man de 17 veciños, nos creemos que é máis participativo facer un referéndum e que todos os veciños digan sí ou non ao Peixón que se lles presente. Imos co Partido Socialista. É que en ámbito de participación sempre prometen, pero realmente nos, desde o primeiro mes que chegamos ao goberno, participamos. E a mellor forma de participar é facer as charlas que estamos facendo para que todos os veciños en esas charlas nos trasladen as súas ideas, os seus proxectos. Respecto ao Peixón, participativo, creo que nunca se fixe un Peixón destas características, un proxecto social, participativo.
participativo, colaborativo, donde cada veciño e veciña pudo propoñer a súa idea de pexón e que nos estamos recollendo, porque queremos facer o pexón que eles nos piden. Sempre dixemos con os veciños, senón o pexón non ten sentido. E, polo tanto, participación. Tuvemos reunións con absolutamente todos os colectivos. Cando tomamos decisións de orzamentos, cando tuvemos decisións do auditorio, cando tomamos decisións de cambiar rúas, tuvemos reunións con todos os afectados. E eu creo que, en ese sentido, si demos un exemplo de un xeito novo de facer política, con participación constante. Creo que todos os veciños e veciñas do Grove participaron alguna vez en alguna das charlas que trasladamos adiante, con proxectos moi claros e que puderon opinar claramente e propoñer cuestións. E esa é a verdadeira política que nos puxemos en marcha estes 4 anos e que de aí sacamos todas esas ideas para facer os proxectos que estamos falando, desde a humanización, peanalización, de melloras de instalacións públicas, desde o pexón, desde a mellora do rural e mellora do medio ambiente. E aí estamos traballando. E a nivel social, por suposto que seguimos avanzando, porque máis é unha área onde as concellalías que levaba a nosa compañera Noemí Uteda traballando man a man con os diferentes colectivos, é importante, e para nós moi importante, igualdade e accesibilidade. Eso é un criterio moi importante a tener en conta. Máis participación co Partido Popular. Vostedes non foron a fomentar a participación, vostedes foron a impoñer o seu criterio e os seus proxectos, porque non me diga vostede que coas reunións que fixo en Alexandre Bóveda, por exemplo, ou as reunións que fixo coa pista de skate, que a xente estaba de acordo en esas historias. Vostede impuxo o seu criterio, igual que pretende impoñer o seu criterio en temas de peonalización, que lle volvo a repetir que está moi ben a peonalización, pero nós non somos Pontevedra, e e, polo tanto, hai que solventar un tema que é moi importante, o cual vostedes están dando a espalda totalmente, como é o do estacionamento. Con respecto ao tema da transparencia, a verdade é que sí que me gustaría facer unha paradinha neste tema, porque transparencia durante estes 4 anos non houve ninguna. As contas da Festa do Marisco, bueno, a parte dos déficits aos que nos teñen acostumados, estamos a día de hoxe e ainda non temos as contas da Festa do Marisco do ano anterior. Xa dentro de nada nos vamos a meter na nova Festa do Marisco e nós seguimos interaccionando a esas contas. E vostedes sabe que cando o Partido Popular ou outro partido lle solicitan ese tipo de información, que teñen uns días para facer esa exposición, cousa que se están saltando totalmente a la torera, como se soe decir. E falo de todas as solicitudes que se lle fan dende o partido. Non respeta vostede os acordos plenarios, como a segunda exposición pública, como o tema da Casa da Xuventude. É a quenda de Esquerda Unida. Nosa participación está claro que está no noso ADN, sempre consideramos que é esencial contar cos veciños e poñer o Concello na man dos veciños. Hai que ter moita charla, moita idea de falar cos veciños, pero sempre iba a dar as charlas co traballo elaborado, non buscaba esa participación. Puxo exemplo a señora do Partido Popular, calle Alexandre Bóveda, isto é o que vamos a facer. Estades en contra, dentro de un ano ou dous anos, nese momento, hai eleccións, decidan vostedes nese momento. Caso da reunión cos veciños polo tema do skate, cando xa estaban as máquinas traballando, vai a pedirle opinión aos veciños. Esa non é forma de facer participación. A forma de facer participación é consultar, mirar a forma de mellorar as cousas e elevarlas adiante. A forma de participación é facer un pexón conxunto. Está claro que o PP nin o PSOE poden facer un pexón, pero nin o BNG, nin o Partido Socialista, nin a Esquerda Unida. Sós non podemos facer un pexón, hai que facelo participativo, pero contando con todos os partidos e cos veciños. E non se está facendo eso. O pexón do Grove están facendo os veciños e as veciñas. Non están facendo os veciños, están facendo vostedes no seu despacho cos veciños. Non, señor. Porque os veciños están pasando polo seu despacho. O técnico, que vostedes pidieron. Despois o técnico ten que ir a xunto ao alcalde para ver se que borde o que o alcalde. Eso dito por veciños. E outros ir ao seu despacho e dicir, isto cambias aquí e faise desta maneira. Eso non é participación. Participación era facer un consello de participación do pexón, como propuxamos nós, que vostede rexeitou, para poder todos traballar nun pexón conxunto. Imos co BNG. Ben, desde o BNG, primeiro, o Partido Popular non está acreditado para falar das contas da Festa do Marisco, porque nunca as presentou
foron sempre contas opacas, enleadas, e non é vostede, non o Partido Popular non pode darlle leccións a ninguén de transparencia ou de contas ou do que sexa. Por outra parte, os 4 anos estes que acabamos de pasar, pois en canto a participación, o señor Cacabelos o que se dedicou foi a facer mítins urbanísticos. Iba polos barrios, non sei que coñecementos ten el de urbanismo, non sei que estudios arquitectónicos ou urbanísticos fixo, que seguramente sexan prácticamente ningúns como calquer concelleiro, e o que si facía era dar mítins urbanísticos cuns planos que el manexaba, que non eran os mesmos que os partidos políticos ou os que se presentaron, pediron a segunda exposición, non se fixo, en 4 anos que pasaron xa pudo estar feita en tempo e forma. Nos abogamos en que efectivamente hai que ir polos barrios, hai que ir polo rural, zona por zona. Pero quen? Os técnicos. Os técnicos, transparentemente, recollendo todas as suxerencias, descubrindo os erros. Quen ten que facer eso? Os técnicos. Non un político dando mítins políticos. E transparencia? Ninguna. Porque despois, a donde chamaba os veciños a resolver os problemas? O despacho da alcaldía. O despacho da alcaldía non é ningún sitio para falar de asuntos urbanísticos particulares de ninguén. O sitio adecuado é os técnicos, o despacho técnico con transparencia, onde poden acceder todos os veciños e ali plantexar as súas cuestións e os seus problemas. Bueno, por tanto, transparencia por parte deste alcalde, ninguna. Bueno, como houve unha alusión ao candidato á reelección, voulle dar 20 segundos de xeito adicional e imos xa coa rolda final. Vale, eu podo entender que non compartan o que estamos facendo, pero é o que nos están pedindo. Por certo, xa facíamos cando estábamos na oposición. Eu, a día de hoxe, non vin que ningún dos partidos aquí presentes fixera unha sola charla para falar de Peixón ou explicar o que queren facer. E, polo tanto, os planos teñen, vostedes fai un ano, desde fai un ano, non fixeron absolutamente, por favor, absolutamente nada. Pero é que nos levamos así desde o ano 2015 e antes das eleccións. Xa non lle contesto a candidato do Partido Popular porque lle contestou o señor Outeiro respecto ás contas da Festa. Bueno, pois chegamos ao momento no que os 5 candidatos aquí presentes se van dirixir aos veciños e as veciñas do Concello do Grove para lanzar unha derradeira mensaxe. Ten que ser unha mensaxe limpa, sen alusión, sen críticas ou sen ningún tipo de comentario aos seus adversarios ou as súas formacións adversarias. Ten a palabra o candidato da formación con menor representación na actualidade no consistorio MECO, neste caso, é o Partido Galeguista Demócrata. Ten por diante 60 segundos, saque a cámara. Moi ben. Dentro do Partido Galeguista Demócrata consideramos que hai dúas formas de facer política. Uns os que estamos a favor de solucionar os problemas dos veciños e outros que aproveitan os problemas dos veciños para sacar rendimiento político. Por iso, nos apostamos por buscar solucións conxuntas e para iso temos que partir de saber na situación que estamos. Hai uns anos falábase que o Grove iba camiño de 12.000 habitantes e agora resulta que estamos en 10.700. Vamos para atrás. Na tema de taxa do paro, estamos 4 puntos por riba da media do Estado español. Por iso, temos que centrarnos, xuntar, mirar as líneas a seguir, podendo ser entre todos, nos facemos un chamamento a traballar entre todos. Temos que apostar pola mellora dos servicios municipais, apostar por mellorar os nosos servicios básicos, o mar e o turismo, apostar polo comercio, polos autónomos, polo emprego, pola industria, pola xuventud, polos nosos maiores, deixándonos de liortas políticas e buscar e ser útiles. Grazas, señor Lamas. Minuto final para o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ben, como vostedes saben, vivimos en O Grove. O Grove é un territorio único e espectacular. Temos uns recursos envidiables en praias, en produtos do mar, en situación, en paisaxe. Temos unha xente preparada. O único que lle falta ao Grove é ter alguén, uns políticos que estén á súa altura. Por iso, desde o BNG, lle pedimos o seu voto para apoiar que o Grove sexa un novo concello BNG. Un concello como Pontevedra, como Rianxo, como Allariz. Un concello en crecemento. Un concello onde a xente é orgullosa do pobo do que ten. Un concello onde a economía vai para arriba, onde se crea emprego e onde se aumenta a población e se aumenta o número de visitantes. Ese é o Grove que queremos. Un Grove para estar orgulloso. Grazas, señor Outeiro. Minuto final, pero candidato de Esquerda Unida. Bueno, Esquerda Unida presentámonos a estas eleccións con un programa ambicioso e realizable que podrán consultar na página web da nosa formación ou durante estes 15 días. Con un grupo de mulleres e homes honestas e traballadoras que teñen o común como único interese. Creemos que o Concello ten que ser unha ferramenta nas mans da veciñanza. Por iso, a nosa proposta basease en 4 pilares fundamentais. Poñer a economía ao servicio das persoas e da creación de emprego.
poñer a democracia ao servicio do povo, do que deben emanar todas as decisións, potenciar os servicios públicos e de calidade, traballar por un modelo de desenvolvemento baseado nas necesidades da poboación, no respeto á natureza e na igualdade para todas as persoas. Por iso, que pido que o vindeiro 26 de maio depositen a confianza na nosa candidatura, para que o Grove avance. Moitas gracias. Gracias, señor Otero. Quenda da candidata do Partido Popular. Cando queira. Quero dirixirme a ti, a alguén que, como a min, lle importa o futuro do Grove. E quero pedirche unha oportunidade, a oportunidade de cambiar para mellorar, a oportunidade de recuperar o que un día fomos e a oportunidade de traballar en quen queremos ser, en quen nos merecemos ser. Porque o noso pobo non necesita buscar culpables, nin lamentarse, nin mirar a vista atrás. E o que necesita é a responsabilidade, necesita xestión, necesita volver a recuperar a ilusión da nosa xente, necesita avanzar e crear un futuro mellor para nós e para os nosos fillos. E che fago esta proposta. Nela vai o futuro do Grove que queremos. Pídoche a túa confianza, que me dediques tan só unha hora no día das eleccións. Vótame, eu che darei resposta coa miña total dedicación durante 24 horas do día, os 365 días do ano e os próximos 4 anos. Grazas, señora Castro. É o momento do minuto final do candidato á reelección polo Partido Socialista. Cando queira. Chega o momento de decidir. Decidir que goberno vai a tomar as decisións os próximos 4 anos. Decisións para avanzar, para alcanzar o futuro. Nos propoñemos avanzar e alcanzar o futuro dende a participación, dende a colaboración, como vimos facendo estes 4 anos, porque sabemos que desde a colaboración e a participación de todos e todas tomamos as mellores decisións, as decisións para acadar ese futuro, dende a igualdade, dende a accesibilidade e con todos. Porque para todos e todas, por todos e todas, con todos e todas, facemos avanzar o Grove. Moitas gracias, boas noites e boa sorte. Grazas, señor Cacabelos, grazas aos 5 por participar neste debate electoral que adicamos ao Concello do Grove, e sorte aos 5 nesa vindeira cita coas urnas do próximo 26 de maio. Así poñemos o punto final a este Contrastes o Grove. Antes de marchar, imos lembrar as vindeiras datas dos vindeiros debates electorais que estamos programando aquí en Canas Rías Baixas. O vindeiro luns é a quenda do Concello de Rianxo, o martes visítanos o Concello de Cambados, o mércores imos a Tanoia e o xoves estaremos cos candidatos do Concello de Poio. Graciñas, como sempre, pola súa atención e gocen do que queda desta fin de semana. Adeus.